Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. O primeiro que quero é lanzar unha mensaxe de ánimo a todos os que afectados por os lumes que están causando especialmente impacto na provincia de Ourense, pero tamén aquí na provincia de Pontevedra e máis noutros. Destacar pois esa labor que fan todos os equipos de extinción de incendios, forzos e corpos de seguridade, membros do voluntariado e gandeiros, porque eu o vin en primeira persoa esta semana que houve un lume na Golada e chegueime, que estaba no límite con Santiso, é o importante traballo que facían os gandeiros nesa parte de contención, cas cisternas e demais, así que xa digo, vai a todo o noso apoio desde aquí, desde Finca Mouriscade, ao cal vos dou a benvida. A casa da Diputación, pois ya atribúen ali na Alameda en Pontevedra, onde é a sede provincial, pero esta é outra instalación, eu para mí é como se estivera na miña casa. Por que? Eu son de Rodeiro, é aquí ao lado de Lalín, da comarca do Deza. Por lo tanto, imaginadevos o que supón para mí. Logo que estades nun centro que é unha referencia, non só a nivel de Galicia, sino a nivel de España, tanto a parte do laboratorio como tamén a finca. E unha terceira cuestión, eu son fillo de gandeiros. A min, isto de todo o que vades a vivir nun grado non tan profesional como o que vades ter vos, pois eu pasei por ele. A mí non hai que contar nada de vacas. Meus pais, por cuestións de idade, si deixaron a explotación, e eu, nin meu irmán, tampouco non lles demos continuidade, pero eu si me poño no pelexo dos avós, dos pais, das nais e vos. A ilusión esa que tides hoxe, cando vides a ter ou darlle continuidade a esa primeira toma de contacto, pois é a que tiña eu cando tiña a vosa idade, e incluso a que vexo no meu fillo. Eu teño 2 fillos. O maior ten 11 anos. Ainda que residimos na terceira vila máis poblada da provincia de Pontevedra, a conexión con Rodeiro é continua. E o meu rapaz, o que quere ser de maior, é gandeiro. El teno clarísimo. En tema de videoxogos, non lle veñades co FIFA, que tamén non lle veñades tal. O videoxogo deles, isto xa é unha confesión, é o Farming Simulator. El está todos os días, veña, chego á noite, me conta a presentación que fixo, hasta onte me contaba o que fixo todo para as pacas, é o seu vivir nos tempo limitado que lle damos para os videoxogos. Por tanto, esa ilusión que vexo é vivo en vos. O rural, oye, aquí se demostra que ten pasado, presente e futuro. Pasado que a gandería foi moldeando a nosa cultura, as nosas tradicións, esa maneira de vida onde hai un respeto pola natureza absoluto. Presente é un dos motores económicos e de empregos importantes da provincia e de Galicia. E para fixar población, pois, que mellor maneira que todo o que ten que ver con gandeiría. E de futuro, aquí está en base ao éxito que temos nesta 7ª Escola de Iniciación a Futuros Gandeiros. Un éxito de participación que vi desde as 3 provincias, Coruña, Lugo e Pontevedra, e logo por xente do País Vasco en Madrid. Non sei onde están os de Madrid. Hai de Antas? A vos de Antas. De que parroquia de Antas? Debe ser. Cerca da miña parroquia, de San Salvador. Esa demostración se ve neste éxito que nós quixemos apoiar. Si é certo que todo o que me piden de Lalín, pois non me queda moito que decir, pero o que son os temas que teñen que ver con gandeiría, eu que o levo tan dentro, pois tamén é fácil, ya que o Presi tamén o sabe, pois chegar a acordos que nacen desta colaboración, que é como teñen que ser as cousas. É dicir, Concello de Lalín, Clube Xóvenes Gandeiros Galicia, e, por suposto, Febriga e Club Ucalles. Quero, pois, públicamente darvos as grazas, non só por isto que estamos facendo hoxe, sino por todo o traballo que se leva facendo e que se vai a seguir facendo. E a vos, olle, aproveitade a ocasión, isto é magnífico. Eu, cando me pasaban, había o horario, tedes que madrugar, pero vai a merecer moito a pena, sin lugar a dúbidas. Seguramente que cando chegues ás 9 da noite estades todos abatidos, ali con ganas de... No. É unha batería. Bueno, o primeiro e o segundo día, o mellor non. O terceiro,
Aguanta. Bueno, que chegaba ao albergue como se entrara unha... Pois eso tamén é bo síntoma porque para desarrollar esa actividade que queremos que desarrolledes cando seades maiores, pois tamén se necesita ese dinamismo e esa vitamina porque a vosa actividade son 24/7, 24 horas os 7 días da semana. E logo que vades a estar con os profesores excepcionais, os mellores do mundo, e vades a estar nunha das fincas mellores do mundo. E iso pois vai a facer que aquí, e ahora que hai os lumes, pois sigamos afondando no importante que é empoñer en valor todo o que ten que ver con entender e atender as necesidades do rural, ver que se practicamos accións responsables e sustentables, pois é a mellor maneira tamén de combatir os lumes que teñen presencia en zonas que son altamente gandeiras, pois vemos que esos lumes non teñen a súa presencia. Así que, xa digo, moitísimas grazas a todos e a todas, aproveitadio e co desexo de que vexamos futuros gandeiros e gandeiras. Moi bo día. Bueno, venga, digo eu.